Neste 25N, no termómetro falamos cunha muller valente que comparte con nós a súa experiencia como vítima de violencia de xénero. Conseguiu separarse do seu maltratador en 2019, que ven de ser condenado a 3 anos de prisión, Belén. Pois sí, Bernardo, unha condea de 3 anos que a ela lle parece vergonzosa. Se vos parece, ímonos remontar a como empezou todo. Ela tiña 18 aniños cando empezou con esta persoa. Que tal, bo día? Que foi o que pasou nesa relación? Bueno, bo día, pois esa relación empecei na cando tiña, como che dixen, 18 anos, naceu o neno, e xa empezaron os insultos, as ameazas, a deixarme sola co neno, non lle importaba o neno para nada. Despois nace a nena, e aí xa empezan os empuxos realmente fortes, insultos constantemente, a decirme que eu obliguei non ter 2 fillos que non quería, e despois sepárome, lóxicamente, porque intentei sair dai. Bueno, o xuez deixou ir os nenos cada 15 días e os nenos viñan en mal estado, os nenos choraban, decían que non querían ir con o pai porque o pai os maltrataba, que os vejaba totalmente, que a min chamábame puta, gorda, que eran fillos dunha puta, o neno pegáballe con cinturón, con zapatos na cabeza, a nena encerraba no baño, non lle daba de comer, castigada, porque se orinaba encima porque a nena tiñalle medo ao pai. E a raíz daí empezou todo isto que lle chaman violencia vicaria. Para facerme daño a min, pois facíalle daño aos fillos, pero bueno, os fillos que el dice que non son seus fillos. E como foches quen de sair desa situación? Con moito apoio, entendo. Pois sí, con moitísimo apoio de familiares e xente cercana, intentei salir dai que me decían que eso non era normal, que era violencia. E bueno, logrei sair, gracias a Dios, o que che viña dicindo, a violencia era cara aos nenos ao final. Ahora son 3 anos de condea, que che parece isto a ti? Pareceme totalmente unha vergonza porque estamos totalmente desprotegidos. Por qué? Porque este señor vai entrar 3 anos na cárcel e ao ano vai estar fora. Non hai nin diñeiro, nin nada que pague o sufrimento xa non meu, senón os dos meus fillos. Moitísimas gracias. Pois aí quedan as súas declaracións, compañeiros.